Que tal? Moi boas e moi benvidos unha semana máis á súa cita coa actualidade do sector vitivinícola. En Orixe e Calidade levaremosles todas as novidades ata as súas casas, pero antes, imos coa cabeceira, non marchen. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Aquí tes a eficacia que necesitas. Cepo pasta fresca a base de fariñas e aceites de moita atracción e apetencia para os roedores. Non lle afecta o contacto coa auga nin a humidade, deseñado para sitios que poidan estropear outro tipo de cebos. É moi superior ao resto de raticidas do mercado. Nova gama, máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Compra o cebo intelixente, elimínaos se ti queres. Distribuído por Soaga. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Vergado F é un fungicida indicado para o control do mildio da vide. Proporciona unha protección robusta e consistente das follas e acios e está especialmente indicado para protexer a floración, dende o comezo da esfarma ata o grao de herbella. Pergado F, un produto Singenta. Rías Baixas encara o último treito da vendima e a denominación de orixe continúa bulindo con toda a actividade. Esta semana nos visitamos a Adega Don Olegario, que ademais este ano está a elaborar un novo proxecto, un viño realizado a base de viticultura ecolóxica. A idea xurdiu fai, creo que un par de anos, que conocimos a xente de outras adegas aquí da zona do Salnés, que tamén producían en ecolóxico. Bueno, hai moi poucas, porque xa sabemos que ecolóxico aquí nesta zona é moi complicado. Pero, por exemplo, o Lagar de Pintos, creo que este é o segundo ano que leva facendo, Adega Pombal creo que é o cuarto ano. Falamos con eles, estaban contentos, nós como tamén bodega pequena, pois queríamos facer algo diferente, non? Porque hai que diferenciarse. E tamén porque queríamos volver realmente a como se facían as cousas antigamente na viticultura, por eso decidimos facer viticultura sostible e ecolóxica, ¿no? Pienso que ha sido acertada la selección de la zona en la que se está haciendo este cultivo. Ya de entrada, esta finca, las características del enclave en la que se sitúa, pues, son favorables porque está a una altura pues, bastante considerable, con lo cual la incidencia de los vientos, toda la ventilación de la parcela es muy buena ya de entrada, y por otro lado la hectárea que se dejó para el cultivo en ecológico es una hectárea con un terreno más pobre, más seco, el viñedo muestra menos vigor, es una zona donde, por ejemplo, el sombreado de la viña es menor que en el resto de la finca, y esto pues, ha favorecido también que el microclima en el que ha ido madurando la uva pues sea bueno para conseguir al final una madurez y una calidad pues, que consideramos bastante, estamos moi satisfechos. O primeiro ano, según a experiencia das outras adegas, sempre é o ano máis complicado, que é o ano de transición, porque o viñedo está acostumbrado a que lle botes os sulfatos máis convencionais e agora cambiar a outro tipo de sulfatos ecolóxicos, que realmente os sulfatos ecolóxicos son preventivos, Son sempre para previr, como que lle costa un pouquiño máis. Utilizando productos que antaño se usaban, pues, centrados en el azufre, el cobre, otros productos derivados de la infusión de plantas, incluso, y productos permitidos dentro de la viticultura ecológica. Hay que estar muy pendiente, hay que estar vigilando, pues, tanto las condiciones climáticas como cómo va desarrollando el racimo. O chan, pois plantamos semillas para que este equilibrado, pois plantamos semillas de avena, de cebada, de trébol blanco, de varios tipos de plantas que combinadas entre sí pois aportan nutrientes, tamén fan que pois hai determinada planta que ten as súas raíces, pois vais abrindo debaixo da terra e vais oxigenando o terreo tamén, non? Siendo el primer año, que siempre es un año más de transición y con un mayor riesgo. ¿Por qué? Porque la planta está acostumbrada a tener unos tratamientos convencionales y digamos que le estás cambiando pues todo su exposición a las enfermedades y cómo las vas a tratar, ¿no? Entonces, ha respondido realmente bien, la zona de ecológico ha respondido realmente bien a este primer año de tratamiento, con lo cual presuponemos que los siguientes años pues va a seguir evolucionando bien. Los parámetros de maduración han sido similares al resto de la finca, ¿no? Tenemos una gradación en torno a 13, 13,2 y una acidez buena, una acidez que iremos viendo cómo va evolucionando el vino a lo largo del tiempo, pero similar o incluso ligeramente inferior a, como presuponíamos, al resto del viñedo. Entonces pensamos, el pH también es un pH pues que se sitúa un poco por debajo de 3 y creemos que se dan unas condiciones muy buenas para que el vino pueda evolucionar fenomenal, tanto en el tiempo, lo que va a ser la crianza sobre lías que vamos a intentar desarrollar, como incluso una evolución muy buena en botella. Lo que es el racimo, tanto el tamaño del racimo como el tamaño de la uva, hemos visto que en esta zona ha sido ligeramente inferior en tamaño y pensamos que también puede ser debido a la estructura del suelo y al menor vigor, ¿no? Esto luego traducido al vino, con esa maceración que hemos realizado pelicular en frío, previa a la fermentación, creo que nos ha permitido extraer una cantidad considerable de aromas, de precursores aromáticos, que son los que luego nos van a dar esa intensidad. Lógicamente se ha empezado a elaborar por separado y ya en el mosto podemos ver que el resultado, pues, es francamente bueno. Nos llama mucho la atención la limpieza sensorial que tiene el mosto a nivel olfativo, la intensidad es bastante importante, la intensidad de aroma de ese mosto y podemos intuir que si todo va bien, el resultado en el vino, pues, puede ser muy interesante. Estamos empleando levaduras neutras en todos los vinos que estamos elaborando aquí en la bodega y, bueno, pues, lo que tratamos es de obtener una expresión lo más fiel al terruño y a lo que es la finca, pues una finca en la que tenemos las cepas, se plantaron hace más de 30 años y creo que dentro del viñedo en ecológico, pues este terruño lo que vamos a intentar es que sea lo más palpable posible, ¿no? Acercar el terruño de la finca al consumidor final, ¿vale? O sea, empleando una serie de tratamientos respetuosos en la elaboración y estas levaduras neutras que estamos empleando. Este ano tuvimos moitísima sorte porque foi un ano de que non hubo moitos problemas de humidade e tamén un ano de abundante produción, non? Sabíamos que íbamos a ter mermas, porque o sabíamos, pero realmente non tivemos tantas como esperábamos. Tuvemos un rendimento na parte ecolóxica de 10.000 kilos por hectárea, la verdad, para ser ecolóxico é bastante, bastante bon. Faremos, non sei, este ano sobre 5.000 litros ou así de ecolóxico, non? Pues lógicamente va a ser una producción que va a ir encaminada en todo momento a ser elaborada y embotellada por separado, y la verdad que iremos viendo, iremos tomando decisiones en función de cómo veamos la evolución del vino, las características que nos dé organolépticas y, bueno, pues iremos tomando decisiones sobre la marcha. Nós non podemos ter tampouco o selo de orgánico, de ecolóxico, porque realmente temos unha parte da parcela convencional e depois os nosos veciños realmente é a viticultura, porque realmente o importante para facer un viño é a materia prima. Se ti a materia prima, que é a uva, pois o terreo, trátalo ben, cultívalo ben, pois é moi difícil facer un mal viño. O que sí que faremos, pois, poñer na contraetiqueta, pois, os sulfitos que contén, todo o que contén, para que o consumidor este informado. Pois nós que somos pequena, pois, económicamente nótase. Ainda temos que facer agora a valoración tamén de costes, pero xa, por exemplo, aquí tardamos 2 días en vendimar a parcela ecolóxica, cando normalmente tardaríamos un, porque xa estuvimos, como hubo mermas, e estuvimos limpando, e xa é un coste xa que hai que añadirlle. E despois tamén os produtos, porque a ti normalmente, como son produtos ecolóxicos, pois ti tratas un día, chóveche o día seguinte, e se chove moito xa te que volver a tratar. Igual con produtos convencionais, pois tardan, pois igual hasta dentro de 10 días non volves a tratar, é diferente. E despois o día a día tamén, tens que estar en riba da parcela todo o tempo, nos porque a temos aquí, pero se chegamos a ter a parcela no outro lado, estar en riba dela tamén todo o tempo, non? Pero eu creo que vai a merecer a pena. Estamos contentos, eu e a miña familia estamos moi ilusionados con isto, e a ver que tal sale este primeiro viño. A viticultura ecolóxica, como é unha viticultura preventiva, a verdad que é moito máis laboriosa, hai que estar moito máis en riba dela. Pero este para ser bueno, o noso primeiro ano, estamos bastante satisfeitos, eu creo que se sigue así, vamos a toda a nosa parcela farémola en ecolóxico, porque realmente vemos. Outra das cousas de que decidimos facer tamén a viticultura ecolóxica é porque se está notando o cambio climático. Están sendo estes últimos anos anos con máis secos, non con tanta humidade, eu creo que eso é favorable tamén para a viticultura ecolóxica. Realmente, como digo un amigo noso, outra viticultura é posible. A denominación de orixe Rías Baixas continúa traballando para amosarse ante o mundo. Esta semana a DO recibiu a visita de cinco prescriptores canadienses. Non en van, Canadá é un mercado á alza para a denominación de orixe. Que a denominación de orixe Rías Baixas non sabe de fronteiras é algo que hai tempo que deixou claro. Esta semana, cinco prescriptores canadienses visitaron a DO, cun percorrido que arrincou coa cata de 43 caldos de adegas adscritas. Esa actividad se encuadra dentro de unas pequeñas actividades que tenemos para desarrollar el mercado canadiense. Bueno, ya están bodegas lógicamente vendiendo en este mercado y, bueno, pues la misión es desde hoy hasta regresan el jueves y, para comenzar, pues les hicimos una pequeña exposición de lo que era la denominación de origen Rías Baixas, etcétera, para continuar con una cata. Y ellos querían hacer una cata y los que nos pidieron es bodegas que exporten y que nos estén vendiendo en British Columbia. A delegación estivo formada por catro importadores e unha xornalista especializada en viños. Aínda que era a primeira vez que visitaban a denominación de orixe, todos coñecían os caldos, dos que destacaron a súa alta calidade. Su percepción, la verdad, muy positiva y con ganas de conocer y de adentrarse, bueno, pues lógicamente con más profundidad en lo que es la denominación de origen Rías Baixas. Ya los conocían, pero lógicamente aquí vienen para profundizar más, pues han catado una amplia variedad ya esta mañana y ahora pues vamos a visitar bodegas, vamos a visitar las tres. tres subzonas de denominación de origen. Os prescriptores estiveron en Rías Baixas ata hoxe, un tempo que aproveitaron para visitar diferentes adegas localizadas nas subzonas do Condado do Tea, o Rosal e o Salnés. Deste xeito puideron coñecer de primeira man o proceso de elaboración dos caldos de Rías Baixas e incluso presenciar os traballos de vendima. Pero lo importante es que se lleven una percepción general de lo que es, nuestras particularidades. Ahora aparte nos coincide fenomenal con la vendimia, con lo cual yo creo que es una oportunidad fantástica. Canadá é un mercado en alza para a DO. De feito, no último lustro as exportacións a este país víronse incrementadas nun 40%, pasando dos máis de 62.000 litros vendidos en 2012 aos 88.000 do ano pasado. Para la denominación de origen Rías Baixas es un mercado importante, ocupa el 11.º puesto en el ranking mundial de las exportaciones. En el 2016 exportó unos 88.000 litros. Para tener de referencia, en el 2015 fueron 67.000 y en el 2014 63.000 litros. Con lo cual yo creo que estamos teniendo una evolución positiva y además a mayores pues también se van incorporando más bodegas a este mercado, con lo cual ya no solo son cifras por volumen, también número de empresas que se incorporan, lo cual es muy positivo. Después tiene un precio medio alto, la media de mediación está en 5,23, 5,25 y allí la media de exportación es 6,33, con lo cual pues también es muy positivo. A misión inversa que se celebrou esta semana estivo incluída no plan promocional desenvolvido dende o Consello Regulador da DO Rías Baixas. Entre as accións que se realizaron con anterioridade, atópase visitada a Master of Wine Bárbara Philip o pasado verán. Fíxate ben neste produto. Vaiche interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Seguimos con máis actualidade na sección das breves. A ruta do viño Rías Baixas perfílase como un dos destinos preferidos polos enoturistas das 27 rutas do viño de España, segundo un informe feito público por Acevín. En base ás enquisas, Rías Baixas convértese xunto con Rioja Alta no segundo destino que os enquisados desexarían visitar próximamente. Mentres tanto, posiciónase como a cuarta ruta do viño de España, que os participantes xa percorreron con anterioridade. O documento elaborouse en base á opinión de máis de 1.200 visitantes que cubriron a enquisa online dentro da campaña promocional #ILoveEnoturismo tras a súa visita a museos, aloxamentos, adegas, restaurantes e outros establecementos asociados ás 27 rutas do viño de España. O informe de Acevín concreta, ademais, que o 52% dos visitantes son mulleres e máis do 45% dos enoturistas viaxan en parella. Detectouse un incremento tanto nas viaxes en familia, que pasan do 13 ao 16%, como nas viaxes organizadas en grupo, do 4,7 ao 8,6. O rango de idade sitúase entre os 46 e os 65 anos e a procedencia maioritaria dos enoturistas corresponde ás comunidades autónomas de Valencia, Madrid, Murcia e Aragón. A vendima 2017 encara o seu último treito na denominación de orixe Rías Baixas. Todas as adegas das cinco subzonas avanzan nas tarefas de recolección e confirman as excelentes expectativas da colleita, grazas a que a meteoroloxía acompaña e a uva presenta un perfecto estado hixiénico sanitario e parámetros enolóxicos moi prometedores. Así o certifican os datos dos 26 veedores que Rías Baixas moviliza estas xornadas. Estes profesionais responsabilízanse do seguimento da vendima nas adegas e nos viñedos, así como os transportes da uva, e aseguran o cumprimento das normas de recollida no prego de condicións. É a terceira campaña na que a denominación de orixe emprega este sistema de auditoría, que se caracteriza por permitir ao veedor auditar en profundidade o traballo que se desenvolve en adega e garantir a orixe e trazabilidade en todas as fases da elaboración do viño, así como o cumprimento da norma vixente. Así as cousas, dende o Consello Regulador apuntan que o sector está plenamente profesionalizado e comprometido coa excelencia, facilitando o traballo dos auditores e redundando na calidade dos viños. Pontevedra acolle mañá venres o Roadshow de Enoturismo en Galicia, que achegará aos veciños a oferta das rutas do viño galegas. O tráiler informativo instalarase na Praza de España e abrirá as portas ao público ás 11 da mañá. Ata as 10 da noite ofrecerá información sobre a ampla oferta enoturística das cinco rutas do viño galegas, incluídas na marca Paraugas Enoturismo en Galicia, que conta co apoio do Clúster de Enoturismo de Galicia e Turismo de Galicia. Durante a xornada haberá ademais tres catas gratuitas abertas á cidadanía pontevedresa, á 1 do mediodía, ás 6 da tarde e ás 8:30 da noite, dirixidas pola sumiller Mercedes González. Nelas cataránse cinco viños procedentes de adegas asociadas ás cinco rutas do viño de Galicia, que se maridarán con mexillóns, agullas e sardinillas proporcionadas por Anfaco Cecopesca, queixos da denominación de orixe Arzúa Ulloa e pan de cea. As inscripcións poden formalizarse a través da páxina web de Facebook de Enoturismo de Galicia, no mail enoturismogalicia@outlook.es ou no propio Enotrac ata rematar prazas. Ás 7:30 da tarde haberá unha actuación musical a cargo do grupo Soul and Roll. Ata aquí chegou esta edición de Orixe e Calidade. Non esquezan que, como sempre, volven ter unha cita coa actualidade do sector vitivinícola o vindeiro xoves en Orixe e Calidade de Canal Rías Baixas. Sexan felices. Vergado F é un funxicida indicado para o control do mildio da vide. Proporciona unha protección robusta e consistente das follas e acios e está especialmente indicado para protexer a floración, dende o comezo da esfarma ata o grao de herbella. Pergado F, un produto Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Aquí tes a eficacia que necesitas. Cepo portacebos, fabricados en plástico resistente á intemperie con chave de seguridade para dificultar o acceso de nenos e animais domésticos. Dentro dos portacebos, os roedores están máis confiados comendo. Nova gama máis eficaz e máis segura de Laboratorios Total, expertos en bioseguridade. Compra o cebo intelixente, elimínaos se ti queres. Distribuído por Soaga. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.